Amosamos o máximo respeto á presentación desta moción e incluso, pois, en intervención públicas, todos agradecemos o comportamento da corporación, e eu xo quero decir aquí que dende que se presentou a moción ata o día de hoxe, durante estes 15 días, pois, eu creo que todas as intervencións públicas, tanto dos propoñentes da moción como dos membros do Goberno, foron intervencións que, máis alá de puntuales escarceos dialécticos, sempre estuveron basadas pois, no respeto e no respeto á acción da vontade democrática, como non pode ser outro xeito. Ahora tamén é certo que hai unha segunda lectura da presentación desta moción, que obviamente, pois, políticamente teño que discrepar e discrepamos os membros do Goberno. Señor Padín, vostede sabe perfectamente que esta moción de censura, con solo ler ese documento que vostedes presentaron, no que aluden a unha suposta falta de diálogo, percepción subxectiva por outra parte, a un suposto desgoberno dentro unha mala relación dos grupos do Goberno, incluso apuntan vostedes que por parte do Goberno pois había prácticas, supostas prácticas, ou deixaba vostede que era sospeita de prácticas clientelares. Sobre os dous primeiros motivos son a percepción subxectiva, obviamente non vou a decir nada e cada un pois, pensará o que estime máis oportuno, pero si hai unha cousa que quero deixar clara nesa velada acusación de rede clientelar. Mire, se os meus 8 compañeiros de goberno fósemos clientelares, esta moción de censura xe non tiña lugar en público.